e nos vai a falar de datos circulares con R. Moitas gracias, María. Como dice María, eu vou vos falar de distintas ferramentas en R para o manexo de datos circulares, pero vou empezar contándovos que son os datos circulares. Simplemente son observacións que nos podemos expresar ou representar na circunferencia do círculo unidade. E unha vez eleximos unha dirección inicial e un sentido de rotación, podémolos expresar como ángulos. Entón, exemplos deste tipo de observacións temos moitos na bioloxía, sobre todo no estudo da orientación de animais, porque temos moitos datos de orientación animal, pero non só en bioloxía, senón tamén temos datos en meteoroloxía, por exemplo, para estudar a dirección do vento, ou incluso en mecánica, porque temos datos de distintos ángulos de desequilibrio das pezas que temos que amañar. Entonces, o que eu vou facer vai ser contarvos distintas ferramentas para poder traballar con estes datos se algunha vez vos atopades na vosa investigación ou no voso traballo. Entonces, por que son necesarios os datos circulares? Por que hai que utilizar técnicas diferentes para este tipo de datos? Aquí temos un exemplo de direccións nos que se moven as pulgas de praia unha vez as soltamos na area. E os expertos creen que estas pulgas se moven na dirección perpendicular á costa desde a posición onde as soltan, que neste caso serían 310 grados. Sen embargo, se nós queremos comprobalo mediante a media muestral e aplicamos a media aritmética, o que obtemos é este punto de aquí, que parece que non representa moi ben a dirección na que se moven as pulgas. Un exemplo máis sinxelo, se nós temos só dúas observacións, 5 graus e 355 graus, e facemos a media aritmética, o que nos dá son 180 graus, estamos apuntando en dirección contraria. Se só a media mostral, que é algo moi simple, funciona tan mal en datos circulares, imaginádevos o resto de técnicas. Entonces, vou vos dar unha serie de ferramentas para manexar estes datos en R. Empezamos representando os datos. O paquete circular é o paquete básico para datos circulares que contén un montón de ferramentas para traballar con eles, e unha das súas funcións, circular, permítenos convertir un obxecto de R nunha clase circular. Se temos un obxecto de clase circular, podemos aplicar funcións como o plot para obter a representación dos datos. O que temos aí tamén no centro é un diagrama de rosa, que é a alternativa circular ou histograma, e nos permite unha primeira aproximación á distribución dos datos. Sen embargo, falábamos antes da media, entonces vou vos ensinar como calculamos a dirección media duns datos. Parece complicado, pero bueno, non o é tanto. En vez de utilizar a media aritmética dos datos, o que facemos é a media aritmética dos cosenos e dos senos. E unha vez temos isto, aplicámoslle o atan2, que vedes aí, que simplemente é un operador que nos devolve o ángulo que existe entre o eixo das X e o vector con estas componentes. Pódese facer tamén coa librería circular e obtemos ese punto de aí, 301 graus, que xa representa mellor a dirección que siguen as pulgas. Dixen vos antes que a teoría era que esta dirección media eran 310 grados, poderíamos facer un contraste de hipótese que se pode facer tamén coa librería circular, aínda que non vou entrar neso. En datos circulares non existe a varianza. Sen embargo, sí que existen medidas que nos permiten ver canto de concentrados están os datos. Son medidas de concentración e a máis utilizada é a mean resultant length, que é esta de aquí, que é unha medida que está entre 0 e 1. Canto máis dispersos están os datos, a medida tende a 0, e canto máis concentrados, pois isto tende a 1. Neste caso, coas pulgas temos un mean resultant length de 0,44, polo tanto non están moi concentrados. Se quixéramos aproximar ou a entender a distribución de probabilidade que siguen estes datos, poderíamos intentar axustar unha densidade, unha función de densidade. A densidade clásica en datos circulares é a von Mises, que é un pouco o anormal dos datos circulares. E depende de dous parámetros, un parámetro de localización mu, que é a dirección media, e un parámetro de concentración, kappa, que nos di canto de concentrados están os datos. A librería circular tamén nos permite obter estas densidades coa función de von Mises, e cambiando o parámetro de concentración obtemos distintas funcións de densidade. Existen moitas máis densidades no círculo, aínda que non me vou parar demasiado. Sen embargo, estos son os datos das pulgas coa densidade axustada,
que podemos obter os parámetros estimados por máxima verosimilitude mediante a función MLE von Mises. Sen embargo, a maioría das funcións de densidade que temos no círculo son unimodais. En datos circulares moitas veces temos observacións que presentan varias modas diferenciadas, como neste caso. Temos os datos das direccións de voo dos cabalos do demo, que son libélulas en castelán. Estes datos están disponibles na libraría NPCirc, que é unha librería feita na casa pola doutora pola USC María Oliveira e os profesores desta universidade Rosa Crujeiras e Alberto Rodríguez Casal. Entón, sí que existen algunhas densidades que son multimodales, pero son un tanto complicadas. Entón, unha forma de aproximar esta densidade é mediante métodos non paramétricos, que nos gustan moito aquí en Galicia. Este é un estimador tipo núcleo da función de densidade, e o que utilizamos son funcións de densidade circular como funcións núcleo, e se temos n datos, pois collemos n funcións de densidade, cada unha centrada en cada dato. Normalmente, adoitamos coller unha densidade de von Mises, pero esta depende do parámetro de concentración kappa. Entonces, temos o problema de como eleximos este parámetro de concentración, porque se este é moi grande, a densidade estimada pode ser moi variable, e se é moi pequeno, pois, como aquí podemos perder, non temos unha estimación tan precisa. De feito, antes había 3 modas, agora só temos unha. Entonces, como podemos elexir este parámetro? Bueno, existen distintas técnicas, e moitas básanse nos cálculos do AMISE, que depende de cada parámetro kappa. Entón, dúas destas técnicas, a regla do polgar e a regla Praguin, o que fan é, temos a expresión do AMISE para cada kappa, entonces podemos derivar e obter un valor de kappa óptimo. Como este valor dependería de cantidades que non coñecemos, por exemplo, a segunda derivada da función de densidade dos datos, o que facemos é estimar as cantidades que non coñecemos. E despois están as técnicas de validación cruzada ou a aproximación por bootstrap, que o que fan é directamente o que aproximamos, o que estimamos é o AMISE. E unha vez temos o AMISE estimado, o que facemos é obter a ventana que minimiza esa estimación do AMISE. Todas estas técnicas están disponibles na libraría NPCirc. Aquí están os datos dos cabalos do demo, coa estimación non paramétrica da densidade, e como vedes podemos apreciar distintas cousas que non poderíamos apreciar cunha densidade paramétrica. E tamén vos pode interesar facer regresión con datos circulares, pero no caso da regresión isto xa é algo máis complicado porque temos distintos casos. Deixádeme explicalos con distintos exemplos. Primeiro temos uns datos dos volantes de inercia. Os volantes de inercia son unhas pezas metálicas que están nos sistemas de transmisión dos coches. Nos os datos que temos son, como variable explicativa, o ángulo de desequilibrio, que é circular, e como variable resposta queremos predecir o peso corrector necesario para corrixir ese desequilibrio. Entón, estamos nun contexto de regresión circular lineal. O segundo exemplo son uns datos de paxaros, nos que queremos utilizar a distancia que se moven estes paxaros para predecir a dirección na que migran. Entón, a explicativa sería unha variable linear, mentres que a resposta sería outra vez unha variable circular. Estaríamos nun contexto de regresión linear circular. E por último, temos os datos de vento, no que queremos utilizar a dirección do vento a 6 da mañá para explicar a dirección do vento a mediodía. Polo tanto, ambas variables son circulares e estaríamos nun contexto circular-circular. Como podemos facer regresión con datos circulares? No primeiro contexto de explicativa circular e resposta lineal, podemos aplicar este modelo de aquí. Existen máis modelos, pero este é o máis coñecido. E se vos fixades, simplemente é un modelo lineal xeral, onde as variables explicativas son simplemente o coseno dos datos e o seno dos datos. Entonces, para axustalo simplemente podemos utilizar a función LM, a de sempre, utilizando como variables explicativas o seno e o coseno. Esta é unha representación circular dos datos, e esta é a representación lineal. Con esta representación lineal tedes que ter cuidado, que tedes que imaginar que o punto 0 e o 2π son o mismo, entón tedes que enrollar esta representación. Parece que este modelo paramétrico se axusta bastante ben os datos. No segundo caso, no caso lineal circular,
poderíamos entender a función de regresión como que está na superficie de un cilindro. E o modelo máis utilizado é este que vedes aquí, onde supoñemos que as nosas respostas veñen dunha distribución de von Mises, con parámetro de concentración constante, kappa, e a media depende da variable explicativa. E como depende desta forma de aquí? Supoñemos que a dirección media é un ángulo constante, máis 2 veces a inversa tanxente por un parámetro beta e a variable explicativa. É un modelo un tanto rebuscado e podémolo axustar co comando lm-circular do paquete circular e obteríamos para os datos dos paxaros esta estimación de aquí. Sen embargo, vedes que este modelo paramétrico non se axusta demasiado ben os datos. Despois veremos un modelo que igual nos axuda máis. E por último, no caso circular-circular, podemos entender a función de regresión como na superficie dun toro. E o modelo que se adoita utilizar este, que parece moi complicado, pero en realidade non o é tanto. Simplemente é unha combinación lineal de senos e cosenos. Os autores que propuxeron este modelo simplemente decidiron utilizar que o seno e o coseno se poden expresar mediante as súas series de Fourier. Para axustar este modelo, o que temos que facer primeiro é elexir o número P, que nos determina o número de parámetros, e iso poderíamoslo facer mediante algún criterio como A e C. Para axustalo utilizamos outra vez a función lm-circular, pero temos que especificar a orde, que sería P, e especificar tamén que é un modelo de regresión circular-circular. E aquí teríamos os datos do vento axustados con este modelo. Sen embargo, como vos decía antes, é posible que estes modelos paramétricos non nos expliquen de todo a relación dos datos. Aquí vémolo moi ben. Entón, de novo, podemos irnos a no paramétrica. Na regresión circular lineal, non imos impoñer ningún modelo específico, senón imos deixar que os datos falen por sí solos. Imos dicir que as nosas explicativas, as nosas respostas, simplemente son unha función da variable explicativa máis un erro de media cero. Entón, imos axustar localmente en cada punto tita un polinomio trigonométrico deste xeito e imos ponderar os datos mediante funcións tipo núcleo circulares. Normalmente utilizamos de novo unha densidade de von Mises. E de novo isto dependerános dun parámetro de suavizado. No caso da regresión, só existe un criterio disponible ata a fecha, que é a validación cruzada, que está tamén implementada en NPCirc. E aquí axustamos de novo os datos dos volantes de inercia e temos que esta é a estimación. De feito, parecese bastante a estimación paramétrica que tiñamos aquí, así que poderíamos pensar que este modelo paramétrico sí que era correcto. Todavía non existen contrastes de hipótese para contrastar os modelos, de feito. No segundo caso, no caso de explicativa lineal e resposta circular, temos un modelo parecido no que nos deixamos a función de regresión ter calquera forma, simplemente unha función da explicativa máis un erro angular de media cero, todo módulo 2pi. E como estimamos esta función? Estimámoslo localmente deste xeito, que parece complicado, pero non é tanto se recordades como vos contei que era a media mostral en datos circulares. A media mostral era o atan 2 da media dos cosenos e a media dos senos. Aquí facemos o mismo, pero simplemente facemos a ponderación nos senos e nos cosenos. Neste caso, como a variable explicativa é lineal, estas funcións núcleo deberían ser funcións lineales. Por exemplo, poderíamos utilizar unha normal. Unha normal que dependería dunha desviación típica h, que sería o parámetro de suavizado. E de novo podemos obter un parámetro óptimo na práctica con validación cruzada. Esta sería a estimación para os datos de voo dos paxaros, que como vedes se axusta moito mellor que o modelo paramétrico que tiñamos antes. E por último, o modelo para o toro é exactamente o mismo. O único que cambia é que aquí, como a variable explicativa é circular, os nosos pesos, as nosas funcións núcleo, son outra vez circulares. Por lo tanto, poderíamos utilizar outra vez unha von Mises con parámetro de concentración kappa. E esta sería a estimación para os datos do vento. E nada, para resumir, os paquetes básicos para a utilización de datos circulares en R serían circular, que, ademais de das cousas que vos contei, ten moitísimas ferramentas, e o paquete NPCirc, que contén todo relacionado coa non paramétrica.
Como bonus, quero contarvos que existe o paquete direccional que o que nos permite é manexar datos direccionais que en vez de estar na circunferencia do círculo unidade están nunha esfera n-dimensional. E iso é todo. Moitas gracias pola atención. ¿Alguna pregunta? Gracias. Hola, buenos días. En el tema de el pronóstico sobre los aerogeneradores lo hicieron solo por la mañana. ¿Y por qué no en la tarde? Bueno, los datos en realidad se tienen de cada hora, creo. Lo que pasa es que, por lo que yo no estuve trabajando en esto, simplemente era un ejemplo, pero lo que tengo entendido es que se pensaba que la dirección del viento a las 6 de la mañana podía ser un buen indicador de la dirección del viento que podía hacer a mediodía. Pero bueno, temas ya de expertos en meteorología, así que tampoco me puedo meter. Gracias.